Boas, veño falar un conto sobre o do cartel do BNG, que fixen así un vídeo un pouco de risa. É certo que non nos gustou o cartel, a moitas persoas non nos gustou, e vai aí un pouco así a polémica. Eu veño dicilo aquí porque eu falei en Twitter á xente do BNG e dixeron que somos bots, por iso non nos fan caso. É que Furia e non sei que vía primeiro, non somos bots. A maioría dos comentarios en contra éramos mulleres, que viña a ser a conta do cartel, Día da Muller Traballadora. Explicamos por que non nos gustou, e non é dicir, ui, que feo, non quedamos aí. Explicamos cousas que non nos gustaron. Cousas que non nos gustaron, por exemplo, que non pon muller, que non aparece unha muller, que non aparece un símbolo femenino, que non feminista. Ollo, non, porque é símbolo feminista, mira, os médicos usan ese símbolo, debúxano a veces, vale? Para non andar con letras e que non haxa ningún lugar a equivocacións. Explicámolo. Despois di, ai, a furia destes días, mira, non foi furia. Non foi furia. Agora todo se arregla, que é unha cousa esta sociedade. Agora ti dis, a min isto non me gusta, non me parece ben, e xa é odio, é acoso, é, bueno, unha cousa incomprensible. E ti dis, mira, non me gusta por isto. A mí non me gusta o cartel, porque non pon muller, non aparece unha muller, e o único símbolo que aparece é unha esvástica, un símbolo que vos dá a gana de recuperar. A min que sei, a min dame igual. Antes do tema este da Alemanha, era un símbolo de alegría, felicidade e todo isto. Que sei, xa facedo o que queirades. Pero, ao mellor, podía levar un símbolo este que é como a pedra da serpe dada á volta, que representa as mulleres. Sí? Nada, que é todo mal, todo odio, todo non é odio ningún, non é furia ninguna, é que non nos gusta. É máis, eu, unha vez máis, son das que estou na polémica, eu sempre estou con humor. E agora alguén ainda dixo, non, porque, ai, que se ofenden porque representan con jatas. Sí, non nos parece ben que nos chamen jatas. Non nos parece ben. Porque, por exemplo, a ver, a veces de falar con algunha vella, a ver como usa o de jata. Cando se refire a unha muller e di esa jata, sempre é pexorativo, sempre. Andaban a pelear como a jatas, andan como a jatas á xaneira. Anda como unha jata atrás dos homes, isto para chamarche pandanja, é un básico. Mira, teño un libro, que é este que é en castellano, porque isto en gallego non normal, que se titula La perra, la cerda, la zorra e la loba. É moi guai este libro porque fala de como estes 4 animais femia se mos crean porque nunca poden ser as protagonistas isto, non? Porque claro, como vas facer un conto que sea la zorra, verdad? Por exemplo, la perra, estou aquí como ande en Barrio Sésamo, la perra en galego non nos vai ben, porque aquí non che días unha cadela. Pero, sin embargo, usamos bastante a jata. Es como unha jata. E se es como unha jata quer dicir que é mala e que es un pouco pandanja tamén. Depende o contexto. Sí? Cocha sí que nos val, a raposa tampouco non o usamos, isto xa sería outra cousa, é a loba. Pero, por exemplo, se isto tuviéramos que facer en gallego, poderíamos poñer a jata, que parece que nunca pode ser a protagonista, porque jata non é ben. Chamarlle as mulleres jatas non é ben. E estou un pouco farta de cousas que me dixeron, bueno, é unha rapaza de miño que o debuxou e ela saberá. Mira, isto non é argumento ningún, porque Feijóo é un señor gallego que di moitas tonterías, non podemos dicir, bueno, como é un señor gallego e dixo el saberá o que quere dicir, non, porque ao mellor dixo merda. Está ben dicilo.
Eu non vou dicir se o debuxo é bonito ou feo ou... Pero non é acaído para o día. Entendius isto? Non é acaído para o día. Se quereades facer un cartel con cartos que están destinados á loita pola igualdade e facelo para outra propaganda, pois mal, pois non era unha boa idea. Porque tedelo o merchan de toda a gata e na loxa.bng non sei que. Na tenda do BNG podes mercar a vosa tote bag da gata. Si, chapas e tamén un póster. Porque a gata ven para quedar. Tamén li un tuit que era a gata ven para quedar. A benejata. A benejata que lle chamei eu. Non andei eu desencamiñada aí, E daquela, veño dicilo aquí, que me parece mal, non precisa moita análise, máis co que xa dixen, unha vez, dúas veces, repito a terceira vez, non pon muller, nin traballador, nin nada sobre o traballo. Non aparece unha muller. Está feo caer en estereotipos, pero ainda está máis feo debuxarnos como a gatas. Non ten un símbolo feminino, que non feminista, feminino, que corresponde ao sexo feminino. Sabía ata Rosalía, cando en Lieder se escribiu, en do berce sentín as cadeas, tacatá, agora non me acorda. Sí? Que era isto ao que íbamos. E o único símbolo que ten é unha esvástica. Estamos nós aquí a patadas ca esvástica. Bueno, tamén sacaron un que ten unha motoserra, que eu primeiro non o pillei, pareciume que o community, isto puxeron no venres, dixo este señor, saiu, hache vivir aí en Santiago, e saiu, o xoves. E foiche así, reganchou o colloio e tiñan aí esta brincadeira e puxo, pois non. Non foi así. Efectivamente, tiña que ver con Milei e tal. Claro, eu estaba tan ubicada en Galicia, no Día da Muller Traballadora, que, non sei, pensei cousas como no Día da Muller Traballadora vai cortar a leña o Dios que te dou. Ou eu que sei, non sei. Ata pensei en cousas de altri, mira. E depois teño un ca cabeza de Trump. Tamén dalle unha panada á cabeza de Trump. E daquela unha tamén dixo que hai que ver que desagradecidas somos porque é un partido que loita contra o peor inimigo das mulleres, que é, por suposto, a extrema dereita e o fascismo. O peor inimigo das mulleres é o machismo. E o machismo ven de macho. Son os homes de dereitas, de esquerdas, do centro, os que non van votar, os que non saben nada de política. Sí? Os homes. Son o peor inimigo das mulleres. O machismo é o peor inimigo das mulleres. Sí? E o fascismo é unha cousa que pasou en Italia hai moito tempo e cadrou que era un goberno de dereitas. Pero o fascismo é unha forma de exercer o nacionalismo con políticas totalitarias que aquí están bastante ben representadas, sobre todo cando lle empezas a cambiar a esvástica por outras cousas e o cartel funciona igual, quere dicir que é unha loita indefinida. Loitamos contra calquera cousa que non sabemos explicar. O 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, reivindicamos os dereitos laborais das mulleres, a desigualdade. É o tempo de falar, por exemplo, de por que as profesións feminizadas teñen máis contratos a tempo parcial. Falamos de reduccións de xornada e de cousas que teñen que ver cas mulleres no traballo. Non de loitas indefinidas.